Punto número 2. Expediente 681/2025, determinación de festivos locais anuales de 2026. Bien, aquí hubo un pequeno error, culpa miña por non miralo no pleno anterior, que era cando se tiña que levar isto, e cando nos dimos cuenta, pois que acababa o seu plazo para mirar os festivos. Eu chamei a María José, creo que falou con vosotros tamén. Sí, falou, pero os que eres outros non falou. Os que eres outros non falou. No. Por qué? Que todo é o que estoy diciendo. Sí ou non? Sí, dixo. Eu dixen que eu trasladaría, pero eu non son a responsable de... Bueno, faiga a exposición que tiña que facer, que despois nos faremos a nosa, pero... Bien. Pero si, chamei, nese sentido, moitos, pero son as persoas de palabras. A culpa foi miña por non revisar logo no pleno anterior, que era cando se tiña que meter, e non se meteu. Non lle vou botar a culpa a nadie, teño eu. Bien. Entonces, vista a resolución da alcaldía número 891/2025, data 20 de outubro de 2025, mediante o cal se solicita á Consellería de Emprego, Comercio e Emigración de Lugo a modificación dos festivos locais para o Concello de Obradoiro, determinado como días inábiles para o traballo retribuídos e non recuperables no ano 2026 con carácter de festivo os seguintes días: martes de Entroido, 17 de 2 de 2026, e festas do 8, 7 de 9 de 2026. Por todo o exposto, propónse ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, convalidar a resolución da Alcaldía número 891/2025, data 20 de outubro de 2025, mediante o cal se solicita á Consellería de Emprego, Comercio e Emigración de Lugo a modificación dos festivos locais para o Concello de Obradoiro. Segundo, determinar como días inábiles para o traballo retribuídos e non recuperables no ano 2026 con carácter de festivo os seguintes días: martes de Entroido, 17 de 2 de 2026, festas do 8, 7 de 9 de 2026. Terceiro, remitir o presente acordo ao Departamento Territorial de Consellería de Emprego, Comercio e Emigración de Lugo. Bien. Isto é que teñen algo que jotar, pois... Bueno, nosotros queríamos manifestar de alguna forma, evidentemente, o tema da adopción dos festivos locales é competencia exclusiva do Pleno, non sei se estou equivocada, non sei se o secretario nos pode auxiliar aí, se é competencia exclusiva do Pleno. Non. Eu sempre entendín que era competencia da alcaldía, porque é un tema residual. E, de feito, durante anos eu teño levado a Xunta de Goberno, e incluso a resolución da alcaldía non houve ningún problema. Pero, bueno, é máis bonito leválo a pleno, claro, para que participen todos. Bueno, no noso caso, nos gustaría que este tipo de cousas se faigan en plazo, de acordo? Entendemos que foi un error, entendo ahora que houve a gestión maravillosa e tal, é unha pena que non fora en plazo, tanto por parte do alcalde como quen dá asistencia técnica, pero, bueno, neste caso, igual que usted se dirigeu a nosotros para pedirnos a nosa opinión, e nos xa demos, pois, é dicir, a proposta vai na nosa opinión, iso non quer dicir que vai a ser sempre esta, sino que o feito de que seña con un lunes, pois sí que pode favorecer, bueno, pois un pouco o tema de comercio, vacacións, etc. Incluso co tema de inicio de campaña escolar. Entón, bueno, nese caso. En relación á chamada que me fai, quero aproveitar nesta situación, evidentemente, sí, como ben dice, usted me chamou a min, non me chamou a min María José en sí, sino como representante do PSOE, como portavoz, e eu trasladei, neste caso, non Eduardo, sino Eliseo. Sí que creo que, aquí manifesto, que usted como alcalde ten que ter a capacidade para poder falar con todos os membros da corporación independientemente da boa ou mala relación que teña. É dicir, se nos chama a nosotros, creo que tamén o ten que facer a eles, e eles eu creo que entendo que dixera, nosotros non vamos contestar porque se nos pregunta a través de outro grupo político, pois non é o normal, non? É dicir, usted como alcalde, e guste ou non, son as persoas elegidas, igual que nosotros, por un importante número de xente. Entón, bueno, quería tamén que constara en acta ese tema, vale? O noso voto neste caso vai a ser, verdad, Alejandro, vai a ser a favor.
Vera? Bueno, nós non entendemos este cambio, porque leva toda a vida sendo o día 9. O día 9 sempre era o día da vila, e non vemos relación, nin vemos beneficio ningún a cambiálo para o día 7. Se é por a xente tamén, entón podíamoslo cambiar de mes. Por tanto, no mes de setembro, poñémoslo no mes de julio, cae máis xente por aí, ou no mes de agosto, cae máis xente por aí, o día do pueblo. Pero sempre foi o día 9, así como o martes de carnaval, foi sempre martes, e o 25 de diciembre é Navidad. Entón, nosotros non vemos motivo ningún para cambiar. Señora Fernández? Eu, polo que escoitei no pueblo este ano, a xente sí que pedía que nos adaptáramos un pouco aos tempos e que os festivos que se fosen un pouco orientando o día 9 de setembro en función o luns ou o viernes que estuvese máis próximo, sobre todo por tema de nenos e de poder participar en todas as actividades. Entonces eu creo que isto foi unha cousa que eu escoitei, supoño que o señor alcalde e a corporación, parte dela, pois tamén escoitei o mesmo, e a iso se debe ao cambio para o día 7. E o día 7, como podía ser o día 8 de setiembre, eu non vexo que teña que pasarse de setembro a julio, porque a Natividade da Virxen, que é o que se celebra, é isto, en setiembre, non é en julio. En julio celebraremos outras cousas, en agosto tamén, pero isto non. Entonces, claro, a Navidad, pues tamén en diciembre, porque nace Jesús. É o Carmen en julio. É o Carmen, pero nosotros non celebramos o Carmen, celebramos a Natividade da Virgen. Entonces, claro, eu creo que non ten un pouco de sentido que cambiemos a agosto. Eu me voto a favor teno, entonces creo que é lógico porque estamos cos tempos que estamos. Bien, pasamos á votación. Votos a favor? Contra? Bien, punto número 3. Aprobación provisional da modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación do servicio de ximnasio municipal. Bien, acordo. Primeiro, aprobar provisionalmente a modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación do servicio de ximnasio municipal no que se refiere ao artículo 7, quedando o mesmo redactado como segue, así como a disposición final. Artículo 7. Cota tributaria. A cota tributaria consistirá nunha cantidade fixa resultante da aplicación das tarifas que se detallan. Tarifas por entrada no ximnasio municipal, todos os usuarios 2 euros día, que eso non se modificou, é como estaba. Tarifa de bonos mensuais, todos os usuarios 15 euros. Esta foi a única que se modificou, que estaba en 10 e pretendese pasar a 15. Abono familiar, 15 euros mes persoa, aplicándose un desconto do 10% a cada membro da unidade familiar, como estaba xa feito de antes. A estes efectos, por unidade familiar, a efectos de disfrute do abono familiar, enténdese a integrada polos cónxuges ou persoas vinculadas por unión de feito, recoñecida e escrita no rexistro oficial correspondente, así como os fillos que convivan cos pais. Os abonos son persoais e en ningún caso poderán acceder a instalación con abonos outras persoas que non sexan titulares dos mesmos. Da tarxeta nada, porque a tarxeta non existe. Bien, en principio tomamos este acordo de modificar porque todo subeu e o gimnasio pois estaba un precio ridículo comparado cos outros gimnasios que temos ao rededor. Non é que vaya a solucionar problema ningún, pero, bueno, polo menos algo aporta. É verdad que
tomar consciencia tamén de todos os servicios que temos, que todo gratuito non pode ser. Por parte do Partido Socialista, ten algo que objetar? Bueno, nosotros xa na Comisión de Contas, na dación de contas anterior, xa nos manifestamos en contra desta subida. Evidentemente, é certo que os servicios públicos son deficitarios, pero que ademais a suba non vai garantizar que vai a ser rendible, nin que vai a quedar a preo. Por lo tanto, hai inversións feitas que precisamente non foron feitas agora, sino que foron feitas nos anos anteriores con subvencións públicas. Neli non houve necesidade de subilo e nós consideramos que non hai necesidade de subilo. A comparación respecto a outros, un xinasio público tampouco pode ir facer a competencia e pode ser comparado con un xinasio privado nese sentido. É un servicio que se instalou, que se estaba utilizando, que se foi mellorando, pero sí que é certo que non podemos facer comparacións con xinasios na zona, é dicir, a efectos de tasas. Nos, aparte, sempre se nos dice o PP por aí que os de izquierdas que non facemos máis que subir impuestos, pois nosotros vamos a votar en contra desta subida. Venga. Bueno, nosotros tampouco tamén non entendemos esta subida porque usted nin ampliou horarios, nin meteu máis aparatos para facer gimnasia, nin entendemos esta subida. Nosotros, con os presupostos prorrogados no anterior goberno, mantuvemos o servicio, mantuvemos o precio, e agora usted, sin facer inversión ninguna, nin ampliación de horario, quere aumentar o precio. Nosotros vamos votar en contra. De feito, ustedes teñen que dicir, porque ustedes xa tiñan preparado para subirlo a 15 euros. Eso é o que dice usted. É o que digo eu. Eso é o que dice usted. É o que digo eu, é o que dixeron. Nosotros non subimos. Non nos subiron, pero non nos subiron porque os mandaron para a casa. Usted está subindo o servicio, igual subimos o igual non. Usted, Eliseo, usted tiñalles dito arriba aos funcionarios e tiñan preparado para subir os 15 euros, e tiñanlle preparado a documentación que me enseñaron a min, tiñanlle preparado a documentación que me enseñaron a min, pero como déixeme falar, espera un momento. Bueno, tiño preparado para subirlo a 15 euros. Sabe usted que ten concelleiras no goberno que o saben perfectamente. Tiño preparado para subirlo a 15 euros. Sí, vale. Preparado, sí, pero... Como ahora subimos nosotros, entonces... Usted fixo unha inversión no gimnasio? Sí, montámoslo, cousa que non fixaches. Montámoslo, cousa que non fixaches. Montámoslo. María José, ten usted a palabra. Nosotros montamos, cousa que non fixaste os outros. Eu creo que os servicios municipais que sí que deben ter unha aportación por cada parte dos veciños, e eu eso estou convencida, porque moitas veces algo que é gratuito, prácticamente gratuito, non se lle dá valor. Entonces, a mí, de 10 a 15 non me parece, cando é familia, sale a 13,50 por persona, por cada un da unidade familiar. Entonces, tampouco non é que se este subindo 50 euros ao mes. E me parece que unha mínima aportación para que a xente sea consciente de que aquelo costa algo, aquelo non apareceu ali da nada, nin se mantenda nada, e hai que limpiarlo, hai que mantelo, hai que pintar, hai un mantenimiento mínimo, hai que facelo. Polo consiguiente, eu creo que é un privilegio ter esas cousas e a xente ten que valorar. O sea que as aportacións eu creo que deberían ser por todos os servicios que temos. Bien, pasamos á votación. Votos a favor? Contra? Abstencións non hai. Bien. Asunto número 4. Expediente 762/2023, resolución de alegacións, cesión de uso da escola unitaria de Vilacampa. Bien, os de Vilacampa habían pedido que fose por 70 anos, pero por 70 anos... 75.
Creo que 75, me estou equivocado, pero Bien. 75. Vale, mirado todo, ou a nosotros pues, máis dado de unha maneira que doutra, nin creo que eles teñan problema tampouco, 30 anos, cando pasen os 30 anos poden renovalo, e a seguir outros 30 anos. Pero, a ver, se pasa dos 30 anos podemos caer nunha, o que se chama nunha prescripción adquisitiva, que quere dicir que se perde a propiedade. Se apoderan dela, claro. Entonces, pues, por eso mismo se poñeron os 30 anos. 30 anos, que ao cabo de pasar os 30 anos, pois, poden solicitarlo por outros 30 anos. É solamente iso. Que ten a palabra, María Rosa. Bueno, nosotros non nos vamos a poñer, o que sí, recollo un pouco as palabras do meu compañero Alejandro noutros plenos, porque sí que é certo que ás veces na intención de colaborar coas entidades, coas asociativas, sí que é certo que valoraba, e eu creo que teñen que recordar que valoraba o tema este de uso e disfrute por parte dunha comunidade de montes, porque o considerase unha entidade lucrativa. Entón, de feito, bueno, pois Vilacampa agora fixe unha asociación de veciños, que é das máis últimas de reciente creación, e un pouco sóname ou estou inventando que se falou de a posibilidade de que eles, os da Comunidade de Montes, faigan unha especie de uso, de que de alguna forma faigan un documento conforme é a asociación de veciños, porque sí que podría quedar aí nun tema de unha Comunidade de Montes é unha empresa realmente, ten un fin de lucro. Entón, si se deu unha volta a eso, nós non nos opoñemos para nada, creemos que as instalacións municipales e todo o que poida favorecer o asociacionismo, o mantemento do rural e a dinamización do rural, vamos a estar sempre a favor, pero sí que é certo que nos gustaría que se lle dera, e me consta que, verdad, Alejandro, que tú comentaches outro día nun pleno, e que, bueno, que se mirara ese tema, porque sí que se lle deu unha volta, pero, bueno, por nosa parte, vimos que hai unha solicitud en julio, en agosto, bueno, algo así, sobre para uso durante un período máis ou menos de 5 anos, e, bueno, non nos vamos a opoñer. Pero nos gustaría que, bueno, que de alguna forma se regulara eso, que se vexa o expediente, vale? Non sei se queres tú neste caso decir algo máis. Eso, exactamente eso. Benedán? Sí, nosotros tamén vamos votar a favor. Parecenos que a mellor pode cuidar a escola e que máis pode disfrutar dela os veciños das parroquias. Vamos votar a favor porque é unha instalación que estaba en desuso e así poden dar uso, e mesmo queren facer obras e cubrila, é boa cousa. O caso, primeiro é que xa levamos tempo co tema este, porque mira que levamos tempo co tema este, as cosas de Palacio van despacio, porque xa estaba, cando estábamos nosotros no goberno, e siguen co tema da escola de Vilacampa. Bueno, nosotros vamos votar a favor. Nosotros tamén. Tamén. Bien, pues votos a favor. Unanimidade, sí. Asunto número 5, moción de BNG sobre a vaga de lumes forestais e as medidas necesarias. O señor Chao ten a palabra, se non quere ler toda... Sí. Se non a quere ler toda, expoña un pouco, que ler xa leemos, ou seja, que fai como queira. Vou a ler, sí. Exposición de motivos. Galicia viveu o pasado mes de agosto unha das peores vagas de lumes forestais da súa historia recente. A desolación é a ferida aberta esta catástrofe ambiental, social e económica deixou gran parte do noso territorio, nomeadamente as comarcas de Ourense, con papéis que exixen unha reacción inmediata e contundente. En canto ás dimensións reais do desastre, o sistema europeo Copérnicus fixo unha estimación de máis de 143.000 hectáreas queimadas no mes de agosto, 145.000 todo o ano, mentres a Xunta deu uns datos sensiblemente inferiores, 108.411 en agosto, 110.994 en todo o ano. Esta vaga de lumes, máis que unha plaga vírica, é unha acción atribuída solamente a mentes perturbadas. É consecuencia directa
dunha xestión absolutamente nelixente por parte do goberno galego, tanto na prevención como na xestión da emerxencia. O modelo de loita do lume do Partido Popular demostrouse unha vez máis o seu absoluto fracaso, a falta de planificación, a prevención e de recursos eficientes por parte da Xunta converteu esta situación nunha auténtica catástrofe. A xestión foi errática, sen coordinación necesaria, deixando moitas brigadas e concellos en circunstancias extremadamente adversas, en moitos casos con total desamparo, mais o esforzo heroico das brigadas e veciñanza e persoas voluntarias queremos agradecer e recoñecer públicamente a súa labor. A política forestal do PP non está á altura das necesidades dun país que ten o 70% da súa superficie arbolaria. Esta vaga de lumes deixa unha elección clara. Non podemos seguir como estábamos. A rabia e a dor e a indignación ante unha catástrofe que podería terse evitado debe traducirse en acción política. A Xunta non pode seguir respondendo con silencio, resignación ou rutina e promesas baleiras e propaganda. O noso político partidista e corremento do PP que quixo facer nun dos peores incendios da nosa historia inadmisible de Galicia, merece un modelo de monte e rural diferente que xere riqueza e poña en valor a nosa contorna natural e que nos protexa dunha forma efectiva. Na nosa comarca tamén, desgrazadamente, o pasado 14 de setembro produceuse un incendio do Concello de Barreiros, afectou a 140 hectáreas, no que se resultaron feridos 5 brigadistas, o que desde aquí deixamos unha pronta recuperación. É por iso que o BNG defendemos o cambio estrutural dunha estrategia integral sobre o conxunto do territorio que teña como objetivo evitar un desastre deste tipo se volva a repetir. Fronte ás políticas fracasadas do pasado, Galicia precisa unha alternativa de futuro para o noso medio rural, un plan que recupere a atención inmediata ás persoas afectadas, a recuperación ambiental real, un novo modelo de monte multifuncional, unha previsión estrutural e eficaz e unha rehabilitación social e económica do rural. Polo anteriormente exposto, o Grupo Municipal do BNG do Concello do Valadouro presenta para a súa aprobación polo Pleno da Corporación esta moción, propoñendo a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar a Xunta de Galicia a inmediata posta en marcha dun fondo de recuperación económico, social e ambiental Xunta-Estado para facer fronte aos danos da vaga de lumes. Este fondo deberá incluir axudas directas hasta de 200.000 euros para a reconstrucción de vivendas e unha achega de 6.000 euros para autónomos, pequenas e medianas empresas e economía social con unha mínima burocracia posible. Segundo, exixir á Xunta de Galicia pôr en marcha un plan de emprego verde, reestruturación ambiental das áreas afectadas que se centre na restauración ecolóxica e protección da biodiversidade e recuperación dos solos. Terceiro, demandar á Xunta a aprobación e aplicación de medidas efectivas para reconducir a política forestal cara ao modelo de monte ordenado, multifuncional, que xere riqueza e que sexa máis resiliente fronte aos lumes. Cuarto, instar a Xunta a duplicar os fondos de prevención nos 2 próximos anos. Quinto, exixir un reforzo de profesionalidade dos servicios de prevención e extinción, incluindo a creación de 70 brigadas móviles de vigilancia e dotación de medios, equipamentos adecuados para o ataque de grandes incendios. Tamén garantir a mellora das condicións laborais do personal ao servicio. 6. Instar a Xunta a que revise o marco competencial actual en materia de prevención e defensa contra os incendios forestales, nomeadamente en relación ca xestión das redes de secundarias de fanxas de biomasas, co obxectivo de que
sexa a Xunta quen asuma a execución subsidiaria das tarefas de limpeza nos casos de incumprimento por parte dos titulares e nas parcelas de propiedade descoñecida. 7. Demandar ao Goberno galego que impulse a rehabilitación socioeconómica do rural, promovendo a mellora dos servicios, incrementando o financiamento dos concellos e alternativas productivas sostibles que fomenten a mobilización de terras para a produción sostible de alimentos. 8. Demandar a asumición de responsabilidades políticas por parte dos máximos responsables do Goberno galego, comenzando polo presidente da Xunta, Alfonso Rueda, pola súa xestión absolutamente nelixente, por converter a vaga de lumes nunha auténtica catástrofe que podía haber ter evitado. 6. Aderirse a movilizacións convocadas para exixir responsabilidades e apoio á reconstrucción e rehabilitación das propiedades e dos espacios rurais e naturais danados. Bueno, ainda hoxe, en Río Pobo, houve un incendio, houve que desaloxar casas e houve que utilizar moitos medios porque do lume agora non estamos a salvo naides. Eu creo que é unha moción que vai no bon camiño. Terminou. Sí. Bien. Nosotros, en principio, estamos de acordo, temos unhas enmendas para... hai cousas que xa están feitas, como é a posta en marcha do Fondo de Recuperación Económica, eso xa está feito. Por outro lado, nosotros apoiamos esta moción, pero se añaden 2 puntos. Primeiro, propoñer a creación de mecanismos de coordinación permanente entre a Xunta, o Goberno Central, as Diputacións e os Concellos para mellorar a planificación, a prevención e a capacidade de resposta fronte a futuros episodios de incendios forestais. E a segunda, instar ao Goberno de España a creación dunha base permanente da Unidade Militar de Emergencias UME en Galicia, nas instalacións do Centro Integral de Loita contra o Lume no Concello de Toén. Estes son os 2 puntos que nos pedimos que se añade. E que se retire pola súa xestión absolutamente nelixente por converter vaga de lumes nunha auténtica catástrofe que podía terse evitado o presidente Alfonso Rueda. Iso é mentira. Bueno, pois é a súa opinión. Nosotros... Sí, é un momento que non terminei, hombre, pero mire que é usted mal educado, coño. Jolín. Non hai maneira, todos os plenos estamos igual. Nosotros o que pedimos para aprobar a moción é, primeiro, que se retire isto, que isto é mentira, e segundo, añadir estes 2 puntos. Porque aquí só é a Xunta. A votación tamén é. Mire, Vale. Terminou? Sí. Mire, as emendas sobre a creación de que unha base da UNE, pois si é outra tamén já se aceptamos. Agora retirar non retiramos nada. Bien, pois entonces nós votamos en contra. En relación a nós apoiamos a moción, un pouco tamén como dicían os concelleiros do BNG, é dicir, a moción está presentada polo BNG e leva unha serie de requerimentos e leva unha serie de exixencias na que tamén señala, entendo que o responsable, que é quen lle toque competencialmente, neste caso Alfonso Rueda, como se en outro momento fora outra persona. En relación a UME, é curioso, porque xa saben, supoño que viron moito que o PP supuxo no seu momento a creación da UME, víase moito por aí. Es decir, había unha diputada que dicía los pone de bomberos e apagar os fuegos e tal. Eso veus, está por aí nos vídeos de internet. Sí, creo entón, a UME non se creou sen goberno socialista, neste caso, con Zapatero ao fondo, pero claro, queremos a UME e entón bueno, tamén estamos pensando aí nun concello que tampouco, sí que é certo que non vamos a dicir que Ourense seña dos epicentros máis grandes do tema dos lumes, pero bueno, vemos que non estamos moi lexos nos outros. Entón, bueno, pois nosotros apoiamos a moción de BNG,
non teríamos problema tampouco en apoiar tamén que se incluíra todo isto, pero tamén pese a que o PP non quixo nunca a UME, de feito estaba en contra, non? Creo na Zapatero. Non teño noticia Cantaba ninguna do de presidente Pois sí, Zapatero. xa lle pasarei algún vídeo. Será Además, non que son fake consten news. ata un motivo polo que nós votamos en contra, e nada máis, María José, ten usted a palabra. Eu creo que a min esta moción pareceme que está ben na base, pero non desenrolo é desastrosa. A min pareceme moi ben que se inste a Xunta a crear un Fondo de Recuperación Económica, Social e Ambiental Xunta-Estado. Moi ben, polo menos aquí dámonos conta de que únicamente a Xunta de aquí ou o Goberno de Andalucía ou que seña non vai ser capaz de leválo todo a cabo se non ten coordinación cos medios. Bueno, isto xa de os 200.000... Deixe falar a quen está falando, bueno, home. pero cando os incendios son da envergadura do que eran eses incendios non era un incendio de 2 hectáreas ni 100 hectáreas. A envergadura dese incendio e os puntos que se uniron nese caso no incendio ese foi terrorífico. Foi un dos incendios que se dice que é máis explosivo e grave do que sucedeu en todo o mundo. Polo consiguiente, non me podes comparar con nada do que sucedeu nin antes nin despois, porque non hai nada antes. Eu estudiei forestales. A Dana en Valencia foi terrorífica. Claro, pero a Dana en Valencia tamén. Claro, a Dana en Valencia tamén ten. Estaba a UNE tamén, o Estado tamén se implica, claro. Vale, pero quero dicir eu que ningún goberno autonómico ten capacidade moitas veces para xestionar cando algo colle unha envergadura superior ao que é a nivel autonómico. Non temos medios. De feito, tiveron que ver medios europeos. Iso é que nos superaba incluso o goberno español. Entonces, vamos a ver, seamos realistas, deixémonos de cantos ao sol. Vale, que hai que tomar medidas, sí. Que eu creo que non fai falta faltar ao respeto en ningunha moción a ningunha persona para ter razón nas mocións, tamén estou de acordo con Pepe. Non fai falta nombrar nin a Rueda, nin a ningún a naide. Non fai falta faltar ao respeto. Eso creo perfectamente. Despois, estes números de incluir axudas directas de hasta dos... Como? É a miña opinión. Aquí non se insulta a nadie. Bueno, é unha falta de respeto. Aquí comenzar que a súa xestión negligente, como si, bueno, a min pareceme, a min desde logo, si son eu, non me gustaría que me nombrasen así, nunha moción. Se fora eu o presidente de Xunta, que non son, nin vou ser, nin quero. Despois a min isto de calcular as axudas directas aquí nosotros, pois será en función do tipo de vivienda, de non sei que, poñer 200.000 euros nosotros aquí, porque nos parezca que cada vivienda vale 200.000, unhas valdrán 200.000, outras valdrán 400, outras valdrán 50.000. Non podemos poñer aquí 200.000 por vivienda. 6.000 por autónomo, pois habrá que valorar o que perdeu cada autónomo. Uns necesitarán 6.000 e outros necesitarán moitísimo máis. Despois, cando exixir o reforzo, 70 brigadas. De onde saleu este número? Este cálculo de 70 é un número que nos gustou aleatoriamente. Por que 70? Por que? Porque eso está mirado por enxeneiros forestales e por xente que traballou que traballa e traballou no servicio de prevención de extinción de incendios. Xustamente o meu profesor que me daba clase de incendios cando estudiei. Pero deso xa hai moito. Xa hai moito, sí. Cambiaron moito desde aquel, pero leva salvado moitas, era o coordinador xeral, era o coordinador xeral, bueno, pero eu estudiei ingeniería cando xa peinaba algunha cana. Eu era o coordinador xeral a nivel de Galicia, foi o coordinador xeral durante moito tempo, que salvou moitas vidas de brigadistas, porque moitas veces o que nos falla a veces é solo a coordinación desas brigadas. El mismo dice, temos un gran problema, porque a veces temos os brigadistas e non sabemos protexelos nin dos xiros que fai o lume, que foi o que pasou, por exemplo, aquí. Entonces, hai que ser realistas. Moi ben, presenta unha moción nunhas características que valgan que tal, eu non teño ningún problema en apoiala, ao contrario. Aquí hai outra, mira, o punto número 6, as franxas de biomasa que se non se limpan ten que limpialas a Xunta de Galicia e tal, isto xa está na lei recollido, non fai falta que se recolla no punto número 6, porque isto recollo a lei xa de cando estudiaba eu.
así que mira onde vai. Antes de que peinara canas. O sea que, entonces, eu estou de acordo en que non se presente con ningún nombre personal, naide, nin este señor, nin outros señores, ningún tal. Si queredes añadir o da U, me pareceme ben, non teño ningún problema, pero que non fai falta tal, e que o remodeledes un pouquiño para que quede menos agresivo, que non fai falta ser agresivo para presentar unha moción. Non é o que hai que chamar as cousas polo seu nome, María José. Non fai falta, chamar as cousas polo seu nome non necesita ser Podemos dicir con música, para que usted, como é unha persona tan sensible, non se a ofendir. De todas formas, non sei se pode falar, pero... Bueno, sí, se terminou. Non, simplemente creo que, que sí que é unha necesidade, e que eu apoio perfectamente que seña unha necesidade, que temos que reforzar o sistema que temos, sobre todo a nivel aéreo, porque veuse que o nivel aéreo témolo moi xusto e que necesitamos de que todas as autonomías colaboren unhas con outras. De feito, axudáronos todos e nosotros axudamos a León en lo que puidemos. Entonces, que sí que eso é unha realidade, e que a aportación das autonomías a nivel de prevención de incendios ten que ser maior, eso tamén é unha realidade. Pedido de maneira correcta, eu desde logo que o apoio. Desde logo pareceme que non fai falta chegar ao punto de isto tal. E que desde logo cantidades non poñamos, porque non chegamos a tener a capacidade de calcular cantidades nosotros. A ver, claro que estamos todos de acordo en que se apaguen os lumes e todo o que seña, pero o que non pode presentarse mocións deste tipo, nin nombrando a xente, nin eso. Entonces eso, non. Si se retira eso, se se añade, porque non solamente... Non, retirar... Non é cousa súa, eu estou dicindo... Añadir as emendas que dice usted sí que as añadimos. Ahora retirar nada. Ben, pois unha cousa leva a outra. Nós votaremos en contra por ese motivo. Tenemos a palabra, María José. Nada, eu en relación un pouco ao que falaba María José Fernández de non poñer cantidades. É dicir, si todos os que leímos a prensa neste tempo e tal, vimos que a Xunta falaba de cantidades, independientemente, porque a publicidade faise así. É dicir, faise publicidades. Isto é como se pomos os 5.000 euros do bono de libranza e cuidados no contorno, pois isto é igual. E entonces a Xunta falaba, é dicir, na Voz de Galicia, decía que iba a dar 87.000 euros en caso de fallecimiento, 120 euros por día de hospitalización, 132.000 euros por vivienda. Eu opino como usted, se a vivienda os valía, vale, pero é dicir, eu creo que cargar iso a xente de BNG está aquí na Voz de Galicia, posto un anuncio da Xunta, vale, para a adquisición dunha nova, é dicir, 7.600 euros de para renovar mobiliario, roupa, outros útiles, 66, eso fíxose, é dicir, eso eu entendo que usted dice, onde sale a cantidad? Pois supoño que é do mismo que da Xunta, é dicir, para poñer todo eso. Quer dicir, tamén creo que podemos estar de acordo ou non con a moción, poderemos votar de acordo ou non. Seguramente, e estou segura que no fondo todos estamos de acordo con isto, todos sabemos que ten que ser coordinación entre as administracións, vale, e todas as administracións en algún momento non están facendo o seu traballo, vale, pero a competencia autonómica, eso é irremediable, que non podemos coller o que me interesa sí e o que non me interesa non. É dicir, é unha competencia, terase que pedir axuda, terase que facer e traballar en serio. O falábamos agora fai un cacho, porque eu creo que é o bon de vivir no rural. É dicir, que se ven situacións que non se estaban vendo, cousas secas que nunca se vían. Cousas que nos están levando a esta situación explosiva de incendios, o abandono do rural, é dicir, hai un compendio de moitas cousas. Entón, sí que é certo que todas as administracións tenemos que facer algo conxunto, pero bueno, non nos vamos, por lo que vexo, non nos ponemos de acordo para a moción, nós nese sentido vamos a apoiala, e se en algún momento somos capaces de facer unha moción conxunta, pois tamén estaremos a favor, non, Alejandro? Moi ben, vale. Entonces, vamos a votar a moción do bloque nacionalista galego emendada pola alcaldía. Vale. Sí, pero se non aceptan a emenda que vamos a votar. Pero... sí, vale, sí, perfecto. Se sale aprobada e xa queda así o acordo. O sea, sería añadindo 2 máis e sacando 8. Sacando 8, sí. Pois votos a favor. No. Aquí non nosotros aceptamos as emendas. Aceptamos as emendas do PP, do Partido Popular, pero retirar non retiramos nada do que hai na moción. Pero retirámoslo nosotros. Retirámoslo nosotros. Isto é un xogo de maioría. Exactamente.
O sea, a ver, votos a favor da moción? Cal é a proposta? Un pouco acaba de dicir o secretario. Vamos a ver, votos a favor da moción do Bloque Nacionalista Galego, vamos a ver, sobre a vaga de lumes forestais e as medidas necesarias para evitar que se repita esta catástrofe mediante unha política de prevención e unha xestión integral do medio emendada pola Alcaldía. Votos a favor? Votos a favor. Votos a favor da moción. Da emenda, da emenda. Da emenda, perdón, vale. Votos en contra. Votos en contra. Votos en contra. En contra de que? A A emenda aceptamos. Pero non de sacar o... A emenda son as tres cousas, ou acepta ou non acepta. Entonces non. Se a emenda vai con quitar o outro, con quitar o tema o tema de Alfonso Rueda, non. Bien, pues ya está. Listo, bien. Isto é un xogo de maiorías. Como? É un xogo de maiorías. Xa, non sei, por Eu estamos... te poñen un insulto a unha persona que non é un insulto. Claro. A un tema dunha vaca de incendio que porque ao final ese señor non se vai dar conta. Pero entonces non se vai votar a moción. No, podedes. No, pero esperamos a que venga. Bueno, pero esperamos, tranquilo, non pasa nada. Que non... Mucha sacaron a emenda. Pode seguir, porque o seguinte non é voto, non? O seguinte é dar conta. No, pero van un Non, en serio, pode seguir. Vale. Ben, pois, actividade de control. Asunto número 6. Dación de conta da aprobación da liquidación do orzamento do ano 2024. Ben, visto con data 27 de outubro de 2025, foi emitido o informe de intervención de conformidade co artículo 191.3 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais aprobado por Real Decreto Legislativo 2/2024 de 5 de marzo, que incorpora cálculo da estabilidade e a sustentabilidade financiera. Visto que obra no expediente resultado orzamentario do exercicio 2024 e resultado orzamentario axustado da mesma anualidade, visto o cálculo do remanente de tesorería total do exercicio remanente de tesorería para gastos xerais, de conformidade co artículo 191.3 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, aprobado por Real Decreto Legislativo 2/2024 de 5 de marzo, e co artículo 90.1 do Real Decreto 500/1990 sobre a materia orzamentaria. En uso das facultades conferidas por a legislación vixente con esta data, resolvo, primeiro, aprobar a liquidación do orzamento xeral de 2024. Segundo, dar conta ao Pleno da Corporación na primeira sesión que este celebre de acordo en canto establecen os artículos 193.4 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, aprobado por Real Decreto Legislativo 2/2024 de 5 de marzo e 90.2 Real Decreto 500/1990 de 20 de abril. Terceiro, ordenar a remisión de copia de divandita liquidación aos órganos competentes autonómicos e estatais. Listo. Punto número 7. Dación de contas dos decretos de alcaldía. Dase conta das resolucións de alcaldía recollidas no libro de decretos do xestor electrónico de expedientes deste Concello a partir da última, da que se deu conta número 715/2025 de 28 de 8 de 2025. Conforme e recolle a acta da sesión do 3 de setiembre de 2025 e que son as comprendidas entre as seguintes. Resolución número 715/2025 de 28 de 8 de 2025.
Resolución número 933/2025 de 31/10/2025. Todas elas atópanse a disposición e poden ser consultadas no libro de decretos do xestor electrónico de expedientes. Punto siguiente, rolos e preguntas. Por parte dos socialistas, portavoz María José, ten usted a palabra. Bueno, queríamos varias preguntas. Queríamos saber se ten previsto, que planificación ten previsto para facer ou arranxar algún tramo de camiños e carreteras municipais, se hai alguma previsión, se nos quere informar, se non nos quere informar. Non é que non queira informar, é que non temos previsto ainda nada. Outro rogo e outra pregunta, case un agradecemento. Queríamos agradecerlle á Asociación de Amigos do Ouro, que é unha asociación de pesca do Concello de Valadouro de Alfoz, porque limpiaron a área recreativa da Ponte de Freixulfe. Agradecerlle porque, era algo que se facía desde o Concello e non se estaba facendo. Ai, que non sabía. O Concello hasta ahora o facía e vos, desde que está usted de alcalde non o fai, está ben que diga que non sabía e que é por desconocimiento. Sobrou tempo para facelo e puídose facer. Eu, a verdade, é que non o sabía. Sinto moito que foi máis culpa vosa de non dicilo, quizás. Home, sí, era o que lle faltaste. Agora, é dicir, estou... Pero xa limpiastes. Bromas, escoitou o que dixe, é dicir, a Asociación de Amigos do Ouro, que é a Asociación de Pesca, fixo a limpieza desa áreas recreativas, facía sempre desde o Concello. Incluso o Concello tuvo o trator a disposición deles para limpiar moitas entradas por río. Exactamente. Entonces, eu non viñeron a pedir, pero eu da área recreativa sinto moito, pero... Ben, pois entonces entendo que queda emplazado por parte do Concello se manteña esa área recreativa. Sin problema ningún. Eu sinto dicirlle que non somos oposición, que ainda ten que dicir, entonces non... Mas usted xa se encargou de dicir que nosotros non, entonces terá que ser usted quen mande, como non. De feito, ten traballadores que supoño que saben que se limpiaban noutras ocasións ou non. Vale, entonces, a Ponte de Freixulfe parece ser que foi esta asociación que a limpiou e, nos parecenos ben que haya colaboración e que as asociacións colaboren e que se participe con eles. Eles traballan moito tema coa promoción da pesca, coa promoción do natural e, tamén, que se lles poida para a próxima temporada, cando inicia a temporada, limpiar os accesos, xa se facía, eu recordo que Alejandro sí que o facía cando estaba e que se lle siga axudando nese sentido, vale? Porque non deixa de ser a conservación do medio. Non sabía que limpaba o Concello. Agradecemoslle que diga, que seña sincero, que diga, pois non o sabía. Non sei. É raro que naide o dixera, tamén nos parece raro. É como dixo. Porque, incluso hai xente dali de Freixulfe que non puderan decir o traballo. Por iso digo, parece que non debe interesar. Cando limpaba de outra vez, pero... Pois o Concello, non? É dicir, mandábase operarios municipales a limpiar. Bien. Queríamos tamén, nese sentido, sin salir de Freixulfe, en relación á fonte de María Arteira, que tamén precisa que o Concello ali faiga un tema de conservación e de limpeza. Vale? Non sei se tamén ten coñecemento ali na casa de Santiago, donde a fonte de María Arteira, me diría. Vale. E despois pouco máis. Queríamos lle preguntar en relación á acta do pleno anterior, que lle preguntamos sobre se había algún vehículo municipal que estaba en licitación no mes de julio e agosto, se estaba nas instalacións. Usted nos dixo que estaba nas instalacións, como dice usted, onde o deixastedes vosotros. Entonces, en julio e agosto. Entonces, sinto dicirlle que nos minteu. O fotón, en julio e agosto, estaba, en moitos meses antes, estaba na casa dunha persona. Xa había labrado, botado patacas, etc. Entonces, aí sinto dicirlle que faltou a verdade. Minteunos. Porque non estaba na licitación, non estaba onde tiña que estar, que, como usted dixo, na Escola de Agricultura. Sabíamos que na Escola de Agricultura en julio e agosto non podía estar, porque había outras cousas na Escola de Agricultura e xa non había nada. Pero sentimos dicirlle que non, que nos minteu nese sentido. Non sei cales foron os meses, pero eu digolle que non. O fotón levouse desde que estaban os papeles arreglados, antes non. Non, a licitación foi en julio e agosto, de feito preguntamos yo nese pleno de setiembre, e vostede dixo que onde o deixamos nosotros, con certa soberbia, o deixastes vosotros, a Casa de Agricultura, pois non. Estaba botando as patacas, botou as patacas no mes de abril.
Entón, bueno, cando se enajena un bien, sale das instalacións, cando se enajena e cando se compra. Vale? Simplemente nese sentido. Tamén sabemos que había moitas máis cousas, é dicir, aí na Escola de Agricultura había pois, moita máis maquinaria e tal, que tampouco vemos que tiña inventariada, ou que vexamos onde foi, pero un pouco para comentar. Ali sigue habendo maquinaria. Na Escola de Agricultura? Sí. Vale. Pois seguramente. Sigue habendo maquinaria que temos que retirala, porque está caendo esa parte, temos que retirala dali. Usted vende unhas cousas, compra outras, e aquí a cuestión era vender todo, porque todavía moitísimos vehículos, pero agora compras. O único que fixen cambiar a chatarra que tiñan por cousa decente. Foi o único que fixen. Simplemente cumpleu un trato, o único que fixen. Un trato e unha obligación que tiña, simplemente. E considero ben feito. E con obligación que tiña. Está na súa potestade facelo. O único que fixeron foi comprar maquinaria, mitad dela que non valía para nada, e a outra está nova ali sin estrenar. Pero non vale para o Concello, pero vale para unha empresa. O que? Porque toda a maquinaria que está usando. Non estará. O que o dice pola cesta? Digo, por maquinaria que se está usando. Vale, pero para que queríamos 5 tractores? Bueno, pero non falamos da cesta, non nombrou vostede, é maquinaria que está usando. Non vale para o Concello, pero vale para unha empresa que fai os mesmos traballos para o Concello. Non é nada contra a empresa. Hai maquinaria que non vale para o Concello, vale para o señor. Vamos a ser sinceros, é dicir, vamos a ser sinceros. Usted tiña un trato e tuvo que cumplir o trato. Mire, sigo dicindo o mismo. A documentación está toda aí. Cousa que non fixeron ustedes cando venderon aquel coche. Non ten, é dicir, usted ten un expediente, non se preocupe que llevamos pedir por escrito. A documentación ten usted aí, a outra xa foi ver, e cando queira pode ir ver a outra do que está facendo. Que además é un dereito, non é que mo diga, non é que señalice, se usted que seña benefactor, é que é un dereito. Por iso mesmo, eu estou dicindo. Pois non se preocupe, que pediremos tamén a copia dese expediente. Cando usted queira pode pasar a revisar. E se además usted considera que hai algunha irregularidade, non ten máis. Eu sempre dicen que isto de esparcir, eu creo que cando hai algo mal hai que denunciarlo, vale? Pero bueno, é certo que é efectos da xente, dir, o que non nos valía para nós, vale inmediatamente para facer o mesmo traballo. Sí, pois pode ser. Pode ser, moi fácil. Porque para traballar para o Concello, pois ten que ter o CE. Eses vehículos non teñen CE. Non está tan claro. Como? Non está tan claro. Non, está super claro. Ten os teus informes, que xa lles pasaron. Pero os informes... Ten os informes. Bueno, os informes tamén estamos mirando nese sentido. E como ten os informes, pois, se alguna cousa non está ben, usted dice ou ben sabe onde ten que ir. Exactamente, igual que usted. Exactamente. Ten alguna pregunta máis? Non, nada máis. Ben legal. Sí, bueno, teño aquí unhas cousas. Quería preguntar se xa fora reparada o cierre perimetral do colexio, que a valla estaba en mal estado, mesmo se pode mancar algún neno, se foi xa arreglada. Non se foi, está pedido que o faiga que non ten que facer, está pedido, non sei cando se vai facer. Bueno, pois é unha cousa das que corre presa, porque... Bueno, pois se corre tanta presa porque non a fixo. Bueno, veía un océano se non a fixo, e corre presa agora. Porque, claro, a relación que van pasando os tempos vai se estropeando máis. A relación que se vai pasando os tempos vai pasando. Bota un océano sei, a valla non se estropeou. A valla non se estropeou en 6 meses. Leva ano e pico aí, é unha responsabilidade, algo poderá facer. Sí. Ou non? Sí. Algo me poderá facer. Sí, home, sí. Eu creo que esa é unha cousa importante porque ali podese marcar calquer nero, podese cortar. Sí. Tiña tamén agora... E fai 10 anos tamén se podía marcar. Sí, bueno, hai 10 anos non estaba tan estropeada. Non, estaba pior que eu. Tiña agora tamén aquí unha pregunta aquí para a señora conselleira, concejala e María José Fernández. Perdone, o no pleno a mí non se pode dirixir. No. Eso é ilegal, Perdona que che diga, Si me queres preguntar algo aí na porta, podesme preguntar. Pero a nivel plenario non me podes preguntar nada. Señor secretario, podesme preguntar? É un comentario, porque... O que me teñes que comentasme a mí, o mandasme como me mandache... É un comentario que pode ir no de rogo se pregunta. É un rogo. Con un teléfono que non era o teu número de teléfono, cando salín con fotos amenazantes, podesme preguntar cando queras diante da porta. Está no cuartel da Guardia Civil. Un momento. Eduardo, atéñase ao que está. Non me podes preguntar. Pregúnteme o que teña que preguntar. Pregúnteme o que teña que preguntar a min, e se non sabe a palabra. Justificouse
ao goberno a súa investidura como alcalde, que dixeron que iba a traer máis inversións para o Obradoiro, ao tratar a Xunta e a tal, houveron as declaracións así. Nun recorte de periódico do 21 de marzo de 21 de outubro do 2025 ven la Xunta de reserva 18 millóns para partidas concretas en la comarca, na comarca da Mariña. Aquí destes 18 millóns, ningún ven para o Obradoiro. Hai concellos como a Viveiro, Burela, Ribadeo, Foz, Cervo, pero dos 18 millóns que justificaban o apoio á súa investidura como alcalde porque se iban a facer máis cousas, aquí o goberno autonómico desvelou ya nos presupuestos para o 2026 18 millóns, ningún para o Obradoiro, nin para o polígono, nin para as viviendas sociales. O polígono primeiro. Sí, o polígono foi culpa mía. Sí, o Nin polígono, 18 millóns, ningún para o Obradoiro. Isto non é este periódico non ten fama de ser do BNG, Ningún para o Obradoiro, 18 millóns. Dos presupostos do 2026. Aí está o goberno efectivo que íbamos ter do Partido Popular. Mire, o Partido Popular, desde que entrou aquí, primeiro, pagou as deudas que usted deixou. Sí. Pagou as deudas con remanente que había de 300. Segundo, os proxectos. Cantas modificacións. Déixeme falar a min, estou falando eu. Tuvo que facer usted Cala a para boca. as deudas. Cando termine de falar, Cantos? Se non Diga fala aquí boca, cantos botou tuvo que fora. facer. Non aviso Se fora. tuvo que pagar as nosas deudas, cantos modificacións por segunda vez. Pero diga cantas tuvo, se tuvo que pagar as deudas. Teña calado. Non ten a palabra. Ahora escoita, se depois terá o que dice. Primeiramente, tuvemos que pagar as deudas que ustedes deixaron. Segundo, todos os proxectos que tiñan feitos, que non foron capaces de leválos adiante, estámos levando, porque os proxectos fanse moi fácil. Agora que encontrar os cartos para facelo xa é máis difícil. Bueno, pues estás facendo. Bien. A plaza, por exemplo, non me acordo canto é, 190, non, 207.000 euros. Sí. Se conseguiron A plaza, a rehabilitación da plaza. E para que é a plaza? Para que? Para que vai fazer na plaza? Para que vou fazer a plaza? Poña agora públicamente que vai fazer na plaza. Pois, non se pon al lado. O que lle dá a gana. Vai Vai facer... Que vai facer a plaza? Vai facer un aparcamento subterráneo. Non vai facer. O que Vai quero facer un que aparcamento subterráneo na plaza. É normal que está gornando. E ten o apoio. Entón fai como que lle dá a gana. Xa o vou facer. Está punto. Que nos está dicindo nosotros da plaza? Non, quero dicir que non hai inversión. Estou dicindo que hai inversión. Non hai inversión. E se non hai inversión, claro que hai inversión. Mire, 18 millóns de euros, ningún pa Obradoiro, nin 500.000 euros. Nada. Vaya por Dios, a plaza. Xa se verá. A plaza de Ferreira. De Ferreira, claro. É o máis importante do pueblo. Non, Ou do ayuntamiento. Non diga para duda. Ou do ayuntamiento. Pero está ben, o prefecto está de uso ben. Claro, que está ben. E cando teña acabado vai estar precioso. O usted non lle vai gustar. O proxecto de que vai humanizar a plaza. O peor de humanizar a plaza é que non vive xente na plaza, que non viven humanos ali. Para humanizar a plaza, para humanizar ten que haber xente. Desde hai un ano non vive xente. Non vive xa desde hai moito tempo. Pero non porque fai ali unhas aceras máis bonitas, nin porque poñan uns bancos, vai ir máis xente vivir á plaza. Moi ben. Procure de rehabilitar as casas que están caendo na plaza. Sí. Procure de rehabilitar esa obra como de poñer os... Sabe por que non me puiden adherir a esa subvención dos fondos europeos o tema de Sola Plaza? Porque ustedes non tiñan aprobado os presupuestos. Porque na Comunidade Económica Europea o primeiro que piden é ter estabilidade orzamentaria e os presupuestos aprobados, cousa que ustedes non tiñan. Por eso non se Pero por que non se aprobou usted? O que? Eu xa os aprobei, xa se aprobaron. E agora vou pedirla. Como que non se aprobaron? Os presupuestos non se aprobaron. Cando se presentaron no seu día, usted votou en contra. Cando?
hai anos, Sí. presentaron un presupuesto. Sí. Os que presentaron usted. Eu que non presupuesto. Home, claro, porque o presupuesto Presentaxe, Usted tamén ten culpa. Pero ustedes tiñan a maioría que me están votando culpa. Que non ten todo. Pero claro, que ten usted non tiña maioría porque non se aprobaron. Porque non se poñeron de acuerdo. No, claro que tiña, como claro? Claro que tiña, e non deron feito. Que me están votando a minha culpa. Sí. A A culpa, Ten máis preguntas. como usted leva moi ben a política do Partido Popular, Moi ben. do Partido Popular, a culpa é sempre dos máis. Usted, Nos incendios era culpa do goberno central. Eu penso Na inundación da Dana tamén era culpa do goberno central. Toda é culpa deles, as comunidades gobernadas polo Partido Popular sempre é culpa é dos máis, deles non. exacto, é do Bloque e é culpa do PP. Usted está enamorado do PP, por eso o nombra tanto. Porque, vamos, se non estivera enamorado dele, non nombraba tanto. Pero non queremos no PP. María, ten usted a palabra. Nada, non teño nada que decir. Nada. Bueno, pois, levántase a sesión.